eso. Eso es lo que se paga. Yo no venía a pagar, pero lo que pertenece, no más. Y el que venga arriba, los que quieran subir para arriba, que vengan. ¡Trabajadores! ¡Pagados! ¡La mía no se lo puede! ¡Todos arriba! ¡Esto es nuestro! ¡Es nuestro! ¡Trabajar con el sudor! ¡Mira cómo me cae el sudor! ¡Mira, no! ¡Me cae todo lo que tengo! ¡Pero no es capaz! Subir todos para arriba, por favor. La Guardia Civil se ríe porque están ahí pintando el indio. Y aquí la unión la tenemos que hacer nosotros, no los que estamos arriba. Todos. ¡Arriba, todo el mundo!
A continuación vou dar lectura a un acordo. A continuación vou dar lectura a un acordo tomado polo grupo de goberno e, antes de nada, quixera matizar que o imposto da contribución territorial urbana, que incluso agora a última hora ainda había confusións pensando que era un novo imposto distinto ao de outros anos, é un imposto establecido por as leyes estatales con carácter general para todo o Estado español, donde os axuntamentos fixen un determinado tipo ou tanto por cento. No caso de Cambados, como multitude de axuntamentos, este tipo ou tanto por cento estaba xa establecido dende hai moitos anos, o 20%. Este tipo non se pode variar legalmente, non se pode tomar acordo baixar. Entonces, o grupo do goberno acordou o seguinte: primeiro, solicitarase á Delegación de Facenda de Pontevedra que se cobre polas valoracións do ano pasado. Segundo, que as novas altas, aproximadamente unhas 1000, incluídas na revisión deste ano, entren en tributación, que paguen. Terceiro, montarase unha oficina informativa para atender calquera tipo de reclamacións de particulares. As que se aplicaron este novo ano nos recibos da contribución territorial urbana foron feitas por Facenda, pola Delegación de Facenda de Pontevedra, a través dun equipo técnico contratado para eso. A xente protesta porque di que ese incremento é excesivo, é dicir que aumenta moitísimo en relación con outros anos. Hai quen di que de pagar 5.000 pesetas pasa a pagar 100.000. Isto é posible? Non creo que se dé ese caso. Este ano fixose unha revisión, entonces fixéronse unhas novas valoracións. O tipo impositivo municipal era o mismo, que estaba xa aprobado, que era o do 20%. Entonces, incluso se dou o caso paradóxico de que ao facer a valoración hai xente que lle baixou, pero hai moitos que lle subeu. Por eso, nós, neste primeiro punto, solicitamos entonces de Facenda que cobre polas valoracións do ano pasado. A xente tamén, algunhas persoas nos dixeron que isto se trataba da catastral, é dicir, digamos que da contribución catastral, pero que logo ven a contribución urbana. Isto exactamente como é? É dicir, este imposto que ustedes, este imposto que provocou toda esta historia, é precisamente a catastral ou a urbana? Bueno, precisamente eso é un síntoma da desinformación que hai moita xente e que foi moi ben manipulada. O que se xirou este ano, estas notificacións eran da contribución territorial urbana, que ven a sustituir a contribución territorial urbana do ano pasado. Non é ningún novo imposto, é o mismo do ano pasado, solo que revisado. As declaracións súas dicindo que estas movilizacións foron suscitadas por contrabandistas e defraudadores caíron moi mal entre moita xente. Usted ratifícase nesas declaracións? Bueno, eu dixen
quero repetirlo claramente, que defraudadores fiscales, poden ser contrabandistas, poden ser compradores de marisco prohibido, poden ser moitas cosas, defraudadores fiscales, tanto Estado como municipio, que este ano iban a pagar moito, foron os que movilizaron a moita xente. En ningún momento dixen, como se me tratou acusou, ou como se me acusou, como se tratou a decir, de que eu dixen que todo o pueblo de Cambados foi contradicto. Vamos, eso non se lle ocurre a nadie e me parece unha manipulación descarada. Aquí o que interesa os valores. Teniendo os valores, as propiedades como eles puxeron, nadie pode vender, ni nadie pode comprar, porque nadie se atreve a comprar. O que venda non pode vender. E se non que nos vean eses valores que poñen eles? Porque o que ten unha casa, moitas ou que Dios lle dou, o seu sudor, non pode vender. Ten que hipotecarse para pagar. Non hai máis cousa que isto. Tal como fixeron, isto foi unha cosa. Está na base de trampas, a dormir, calla la base. Que haya pasado o que está pasando en Cambados. Exactamente. Parece que... Era nesa corporación toda. Eu quería facer esta casa. Depois se pega a nombrar os contrabandistas, collen unha prensa. E quite o valor que está, que é o que tiña que quitar. Sabe o que ten que facer? Que ten que vir. Para toda a vida, para toda a vida. Además poñen un valor de 3 millóns ou 6 millóns na casa e depois o valor que che vai a dir. Se ten 5 fillos, nada, así adentro. Na parte, para este ano pagamos a mano que tiene na casa para comer fora. Ahora non hai... O que había que facer non pagar. Non hai vendas para vender onde vais. Es pasa, nin peja, nin ten nin nada. Pero nin peja, nin lle paga. Nin están por dentro. E nós aquí traballando con estos, facemos que trabajar. É algo que é ali por una área, mas aquí non podemos. É o mesmo, 5 fillos, tuve. 5 fillos. Non me van a ser ningún. Facen para os fillos. E agora estamos casando. E as piqueras traballando para aquí. Lo que pasa é que se andaba por aí a buscar andaba buscando vos. 8.000% na vaca. E 20 anos por una vez máis que Dios. Se non é verdade, non se paga máis que 8.000%. Non, máis que 8.000%. Iso son as que se cobran cada mes. Cobra? Non, as que cobran cada mes. Dis, son as que cobran cada mes. Iso vai e ven. Que vai a comprar, que vai a comprar. E este vende a caixa de ahorros e se ve que a mí se compran no lío. Que saber hoy. Que cobran estos señores que a causa do ayuntamiento e se están un pueblo así que nos leemos con él. Claro, dixo que temos que defendemos o ayuntamiento. Claro. Non dixo nada de que non sabe desto. Sabe desto. Este sabe que van a salir ahora. Pero queren joder este ano, por vez. Queren echar o bolsillo. Queren echar o bolsillo. Non vos estes. Robo hermoso, robo. Además que dimita, hostia, se non sabe levar o que dimita. Que dimita. Que saque de aí. Que cara dixo este señor. Este tampón que gana 8.000 euros. 8 millóns está ganando. E logo tanto por cento das obras que se dan. Que nos dimita. Aí vemos o que chuta. Que chuta. Que chuta tanto por cento das obras. Sin mirar las palabras del Señor. Basta hacerlo a la letra, no sabe escribir. Basta de comas en punto, caño por uno. Mañana, si queremos que lo venden todos a las 8 da mañana aquí, pero a ver si somos unidos, Si todos se mañana tens que acabar eso. Porque él di que vai falar a Hacienda. Eso é unha mentira, porque él fuma a Hacienda, e a Hacienda dicho esas cosas del alcalde. E se podermos buscar por chuparnos, que os presenten. Vamos a chuparnos. Mañana a las 4. Esto van a fallar, por si acaso. Tengo gobernador, por si acaso. Te voy a ir a mí que firma un mes. Eu ainda ir avisar a Formigón así. Eu
España. Temos que ir a Grana a robar. Traballo, sen saber nada de que había unha aglomeración de xente aquí, e disentoume un grupo. Que dicían que viñan a representación de un grupo de xente que estaba concentrada aquí dentro do Xuntamento e xe que en aquel momento non podía atender, estaba no meu posto de traballo, repito, estaba no meu posto de traballo porque o Xuntamento cobro 8.000 pesetas nada máis para que sepan. Quedei unha comisión para a parte ás 8 e así foi, entrevisteime con el sol. Ben, entonces penso que é necesario xa unha clarificación, unha explicación pública sobre o tema este. O tema da contribución urbana tan traído e da súa revisión. A revisión da contribución territorial urbana básase na revisión dos valores. Estes valores son feitos por Hacienda. Los ayuntamientos entonces establece un tipo que é un tanto por cen da base liquidada,
que aquí hai moita desinformación. Estás engañando interesadamente a moita xente dicindo que ten que pagar moito cando é o 20% deso. Hai moito tempo. Eso non variou. O Ayuntamento de Cambados non subeu nada. Repito unha vez máis, o Ayuntamento de Cambados non subeu nada. Xa tiña establecido o seu tipo, o seu tanto por cento. Subiron os valores. Ahora ben. O Ayuntamento de Cambados vai a poner a disposición dos veciños que verdadeiramente teñan que reclamar, porque a mellor non sei saber que hai moita xente que incluso lle baixa a contribución. A disposición dos veciños interesados e que teñan motivos para a súa reclamación unha oficina informativa con asesoramiento para como teñen que hacer estas reclamacións. Incluso recomendo que non vayan a outras persoas que si poden engañar. Vai a ser unha oficina con asesoramiento social. Legalmente non se pode baixar nestes momentos. Hai outras medidas que xa se están estudiando e que se van a proponer e que o quitar outros impuestos. Hai vecinos que están pagando por moitos conceptos e por moitos impuestos. E iso sí que é o mellor que é injusto. Hai que sacar determinados impuestos. E aí é onde pode haber a solución. Eso é digo que o Ayuntamento de Cambados vai a estudiar, vai a propoñer outras medidas, vai a propoñer para aprobar outras medidas para compensar esta subida. A promesa, eso sí, de que se van a estudiar determinados impuestos que actualmente existen e que se van a estudiar. Espero que o pueblo, algunhas personas que se teñen que manifestar. Hai moitas formas de manifestalo, incluso facendo escritos, presentando. Quero aclarar por último unha cuestión, porque se cambian moitas palabras, interesadamente se digo cousa por outra. Quero decir aquí públicamente, e que nos coitou pudo entendelo ben nunhas manifestacións que fixen onte na radio, de que se
por defender o pueblo de Cambados traballador. O que estou en contra de outras personas, seguramente, que ao mellor se aproveitan do traballo de outros. E estes sí que son os que cartos teñen e que teñen que declaralos. E eso, claro, costa de moito a algunas personas, por eso están paralizando a outras, que ao mellor sí teñen argumentos e teñen motivos para protestar. E a esas personas vamos a apoyalas e para esas personas vamos a pedir unha oficina de información para atender a súa reclamación.
Una vida insigne. Subir arriba a insigne. Esta es una estafa que nos están haciendo. Y la casa que tengo yo es mía, ganada con esto. Ganada con esto, todo lo que... ¡Es nuestro todo! Todos los que trabajan en tierra van a ir para abajo. Si no hay dinero, para tierra. Ahora Padilla no está cansado. Ya pago mi derecho al tope. Lo que están en las reglas, las medidas hechas. Eso es lo que se paga. Yo no venía a pagar, pero lo que pertenece, no más. Y el que venga arriba, los que quieran subir para arriba, que vengan. Trabajadores, pagados, la mía no se lo puede. ¡Todos arriba! ¡Este es nuestro! ¡Es nuestro! Trabajar con el sudor. Mira cómo me cae el sudor, mira, no sé. Me cae todo lo que tengo. Pero no es capaz, todas las ambulancias de Coruña, de Santiago, de Camarón, ¡Todas las empresas! ¡Cierren todos los trabajadores, menos la farmacia! Todo el comercio cerrado el miércoles próximo, desde las 8 hasta la noche. Y menos servicios urgentes. Hasta que el señor arregle su papeleta y tenga todo perfectamente listo. Todo cerrado. Y tengan decisión porque algo puede suceder malo. Hoy mismo tiene que tomar su decisión. Cierren todo general porque será conveniente para cada uno de ustedes. Menos la farmacia, menos las cosas urgentes. ¡Suban todos para arriba! ¡Hágase, niños! ¡Suban para arriba! ¡Hay que quitar a la carne de la oficina! ¡Subir para arriba! Esto está hinchando. Distinguido público cambadés, mañana a las 8 de la mañana hay que volver a reunirse todos hasta que el alcalde lo decida. No quedamos para miércoles que viene. ¡Están generando! ¡Subir para arriba! ¡Tener fuerza para subir! Que para... A ver si somos medio pueblo o somos un pueblo completo. ¡Arriba todos! ¡Arriba! ¡Arriba! No tengáis miedo que no pasa nada. Es que hoy hay que solucionar el problema. No vamos a estar aquí siempre. Hay que trabajar. ¡Arriba!
ríe de los que están mirando. Subid todos para arriba, por favor. La Guardia Civil se ríe porque están ahí pintando el indio. Y aquí la unión la tenemos que hacer nosotros, no los que estamos arriba. Todos. ¡Arriba todo el mundo! Los bárbaros del norte me invaden. A continuación vou dar lectura a un acordo. A continuación vou dar lectura a un acordo tomado polo grupo de goberno e, antes de nada, quixera matizar que o imposto da contribución territorial urbana, que incluso agora a última hora ainda había confusións pensando que era un novo imposto distinto ao de outros anos, é un imposto establecido por as leyes estatales con carácter general para todo o Estado español, donde os ayuntamentos fixen un determinado tipo ou tanto por cento. No caso de Cambados, como multitude de ayuntamentos, este tipo ou tanto por cento estaba xa establecido dende hai moitos anos, o 20%. Este tipo non se pode variar legalmente, non se pode tomar acordo baixar. Entonces, o grupo do goberno acordou o seguinte: primeiro, solicitarase á Delegación de Facenda de Pontevedra que se cobre polas valoracións do ano pasado. Segundo, que as novas altas, aproximadamente unhas 1000, incluídas na revisión deste ano, entren en tributación, que paguen. Terceiro, montarase unha oficina informativa para atender calquera tipo de reclamacións de particulares. Que se aplicaron este novo ano nos recibos da contribución territorial urbana foron feitas por Facenda, por a Delegación de Facenda de Pontevedra, a través dun equipo técnico contratado para eso. A xente protesta porque di que ese incremento é excesivo, é dicir que aumenta moitísimo en relación con outros anos. Hai quen di que de pagar 5.000 pesetas pasa a pagar 100.000. Isto é posible? Non creo que se dé ese caso. Este ano fixose unha revisión, entonces fixéronse unhas novas valoracións. O tipo impositivo municipal era o mismo, que estaba xa aprobado, que era o do 20%. Entonces, incluso se dou o caso paradóxico de que ao facer unha valoración hai xente que lle baixou, pero hai moitos que lle subeu. Por eso nós, neste primeiro punto, solicitamos entonces de Facenda que cobre polas valoracións do ano pasado.
a xente tamén, algunhas persoas nos dixeron que isto se trataba da catastral, é dicir, digamos que da contribución catastral, pero que logo ven a contribución urbana. Isto exactamente como é? É dicir, este imposto que ustedes, este imposto que provocou toda esta historia, é precisamente a catastral ou a urbana? Bueno, precisamente eso é un síntoma da desinformación que hai moita xente e que foi moi ben manipulada. O que se xirou este ano, estas notificacións eran da contribución territorial urbana, que ven a sustituir a contribución territorial urbana do ano pasado. Non é ningún novo imposto, é o mismo do ano pasado, só que revisado. As declaracións súas dicindo que estas movilizacións foron suscitadas por contrabandistas e defraudadores caíron moi mal entre moita xente. Usted ratifícase nesas declaracións? Bueno, eu dixen, quero repetirlo claramente, que defraudadores fiscales poden ser contrabandistas, poden ser compradores de marisco prohibido, poden ser moitas cousas. Defraudadores fiscales, tanto o Estado como o municipio, que este ano iban a pagar moito, foron os que movilizaron a moita xente. En ningún momento dixen, como se me tratou acusou, ou como se me acusou, como se tratou de dicir, de que eu dixen que todo o pueblo camado foi contrabandista. Vamos, eso non se lle ocurre a nadie e me parece unha manipulación descarada. O ano pasado que non fai nada dos valores. Aquí o que interesa é os valores. Teniendo os valores, as propiedades como eles fixeron, nadie pode vender, ni nadie pode comprar, porque nadie se atreve a comprar. E o que venda non pode vender, porque non hai que se atreve a comprar. Eses valores que poñen eles. Porque o que ten unha casa, moitas, o que Dios puñedor, o seu sudor, non pode vender. Ten que hipotecarse para pagar a contribución. Non hai máis cousa que isto. Tal como fixeron, isto foi unha cousa. Está na base de tranco, a dormir, calla la base. Que haya pasado o que está pasando en Gambá. Exactamente. Parece que... Era nesa corporación toda. Eu quería facer destacado. Non se pega a nombrar os contrabandistas por ir na prensa. Que quite valor que está que é o que tiña que quitar. É o que ten que fazer. Que ten que vir. Para toda a vida, toda a vida. Además poñen un valor de 3 millóns ou 6 millóns na casa e depois o valor que che vai a dir. Se ten 5 fillos, nada, así é dentro. Na parte, para este ano pagamos a mano que tivo na casa para comer fora. Ahora non hai... O que había que facer non pagar. Non hai tenda, todo de todo vais. Es pasa, nin peja, nin sai de nada. Pero nin peja, nin lle pasa. Nin apartamento. E nós aquí traballando con estos, facemos que pagar. E ao mover ali voluntariando para que non contemos. E ao ver 5 fillos, tuve, 5 fillos. Non vai a ser ningún. Facen que os fillos, e ahora estamos pasando. E as limpiadas traballando, ven para aquí. Lo que pasa é que se andaba por aí a buscar andaba buscando vos. 8.000%, me pasa. E 20 anos está dentro para escribir as copas. Eso non se nada, non se paga máis que 8.000%. Nada, máis que 8.000%. Esos son as que se cobran cada mes. Cobra? Non se cobra cada mes. Diz, son as que cobran cada mes. Diz aí, ven. Que vai a descontar esto, que vai a descontar esto. Este ven a caixa de ahorros e se ven a administrar no lío. Hai que saber oír. Que cobran estos señores que a causa do ayuntamiento que se están no pueblo así, que nos enleamos con él. Claro, nos dixo que temos que defendernos do ayuntamiento, claro. Non dixo nada de que non sale deles. Sale desto. Estes saben que van a salir ahora. Pero queren joder este ano, por favor. Queren echar o bolsillo. Queren echar o bolsillo. Non vos estes. Robo hermoso, robo. Además que dimita, hostia, se non sabe levar o que o dimita. Que dimita, que saque de aí. Que cara dixo este señor, este tampón que gana 8.000 pesos. 8 millóns está ganando. E logo tanto por cen das obras que se dan, que nos dimita. Aí vamos a votar. Que
palabras deste señor. Basta ser mala letra, non sabe escribir. Bástalle comas e puntos, que lle joder. Mañá, si queremos que lo vende todos ás 8 da mañá aquí, pero a ver si somos unidos, Si todos será, mañá tense que acabar isto, porque el di que vai falar a Hacienda. Eso é unha mentira, porque el fuma a Hacienda, e a Hacienda dixo esas cosas del alcalde. E se joder os capos chupados, que os presenten. Vamos